Ola, somos Noelia e Lía do Colexio de Ceibaño Xanza. Estamos aquí para entrevistar aos nenos e nenas das diferentes aulas. Este ano, como parte dunhas actividades organizadas pola AMPA, viñeron a darnos unhas charlas sobre a igualdade entre nenos e nenas. Foi unha experiencia interesante e por iso queremos preguntarlle aos nenos e nenas das diferentes aulas a ver que lles pareceron. Estade atentos e atentas, Porque tamén os imos a dar uns datos curiosos. Bos días, somos Mario Fernando de Quinto B. Estamos aquí para falar das charlas que tivechedes. Que charla gustou máis, a primeira ou a segunda? A primeira. Que aprendichedes? Que non sempre o sexo é os aparatos reproductores masculinos e femeninos, senón que tamén ten se eres home, muller, ou calquera. Houve algunhas charlas que non vos gustaron? Que foi moi rápido cando puxeron as imaxes dos aparatos reproductores das mulleres e dos homens. Que me van a explicar así, rapidísimo. Que che gustaría noutra charla? De que che gustaría que fose? Pois de informática ou outras cousas como fixeron as outras veces de estos de dibuixar a persoas, as sombras, xente. Sí, como as clases que daban antes aquí de informática, pasan moi ben. En que vos axudaron as charlas que pensar que as mulleres deberían ter os dereitos dos homens? Que sí que deberían terlos porque te imaginas antes a un home policía que unha muller policía. Eso, e as mulleres eran moitos anos de casa e algo así. Ata a próxima, esperamos que aprenderes moito con esta actividade. Bos días, somos Alex e Alejandro e da seguinte tema que imos falar é dos uniformes escolares. Antigamente, nas escolas nas que empregaban uniformes, as nenas sempre levaban saia, mentres que os nenos utilizaban pantalón. Na actualidade non é igual, xa que maioritariamente poden elixir. Os uniformes escolares empezáronse a empregar para que non houbera diferenza entre os rapaces, xa que algúns levaban roupa de marca, mentres que outros non podían permitirse roupa tan costosa, pero ao final surxiu unha diferencia entre os nenos e as nenas. Ola, aquí estamos Óliver e Martín. Ola, Roi, que foi o que máis che gustou da charla? a parte da pregunta que nos fixeron sobre a sexualidade. Vale. Adela, gustouche a charla? Si, gustoume moito. Roi, unha preguntiña, porque normalmente nas charlas non todas son divertidas. Che aburreu a charla en algún momento ou unha parte que non che gustara? Non, a verdad que non. Non, che aburreu a charla? Moi ben, me parece fenomenal. En que che axudou a charla dela? Pois aprender o que significaba a palabra sexualidade. Moi interesante. E, Roi, unha preguntiña, que isto xa sabemos que creo que é unha das mellores preguntas. Que foi o que máis che que se houbera unha charla, de que che gustaría que fora, Roi? Cóntame, me dá igual, calquera cousa, cóntame. Sobre videoxogos. Sobre videoxogos. E, en concreto, que videoxogos? Pois os que máis xogo sobre, como por exemplo Pokémon, Brawl Stars, me gustan. Os xogos que máis te gustan. Me parece moi interesante. A ver aquí nosa compañeira que é o que opina. Digo mismo, se houbera outra charla, que che gustaría que fora dela? Sobre a importancia das abellas no planeta. Moi interesante. Moi interesante. Moi boa. Un saludo, Óliver e Martín. Chao. Chao. Somos María Lía da clase de quinto B e estamos aquí para entrevistar a Ángela e a Xavi de sexto A. Que foi o que máis e menos vos gustou de cada charla? O
que máis me gustou foi que aprendemos moitísimas cousas novas, pero o que menos foi que había partes moi aburridas. E a ti, Ángel? E a pena mesmo, porque había cousas que estaban ben, pero eso non. Se houbera outra charla de que vos gustaría falar? A mí de calquera cousa. E ti, Xavi? A mí, algo relacionado con máis como para aprender máis. Credes que os homens e as mulleres deberían de ter os mesmos dereitos? Por que? Eu penso que sí, porque todos somos seres humanos. A ti, Ángel, que pensas? Sí, porque ainda o que sea muller ou homem somos humanos. En que vos axudaron estas charlas? En aprender cosas novas que antes non sabíamos. Eu o mesmo. Eu aprender cousas que antes non sabía. Que notabilidade ves a cada unha destas charlas? Por que? Eu moito, porque ainda que hubo cousas que foron aburridas, a maioría da charla foi entretenida. Eu tamén. Sí. Por que? Por lo menos. Bos días, somos Mario e Fernando de quinto B. Hoxe vamos falar da diferencia entre os nenos e as nenas no recreo. Según un estudio recente, os nenos son atléticos, xogan ao fútbol ou practican algún deporte. Isto sucede no centro do patio. En cambio, as nenas falan ou andan cos súas amigas. Isto sucede nos laterales dos patios. Se un neno non quere xogar ao fútbol, pode quedar excluído ou que lle fagan bullying. Isto tamén pode pasar coas nenas. Isto sucede en patios moi pequenos. En cambio, en patios grandes pode haber diferentes zonas, como no noso. No noso hai diferentes zonas. O recódromo, o campo de brilé, o campo de xogas. Ademais, o campo de fútbol e de baloncesto. Aquí os nenos e as nenas poden xogar xuntos. Bos días, somos Alex Alejandro e hoxe vamos a entrevistar a Lucía Bouzón e a Raúl de quinto B do Colexio de Cei Baño Xanza sobre unhas charlas que tuvimos aquí no colexio. Que vos pareceu a charla? A charla pareceunos moi interesante. Porque falaban sobre igualdade de género. Cal foi a parte que máis vos gustou? A parte que máis nos gustou foi a que poñan uns vídeos representando a igualdade. Sí, eu estou de acordo con Raúl. E cal foi a que menos vos gustou? A parte de dibuixar unha persoa e e rodear as partes que non queremos que nos toque. Estou de acordo con Lucía. Creedes que os homens e as mulleres teñen que ter os mesmos dereitos? Sí, deben ter os mesmos dereitos. Aínda que antigamente non era así. Por que vos pareceu interesante a charla? A charla pareceunos interesantes porque falaba da igualdade e explicábache o que é a igualdade. Sí. Ya. Moitas gracias. Chao. Chao. E que vos pareceron estas entrevistas producidas por Noelia, Lía, Fer, Mario, Alex, Alejandro, Oliver e Martín? Hasta logo, amigos e amigas. Espero que vos gustara este vídeo podcast e recordade que nos podedes escribir polas redes sociales do CEIP Baño Xanza. E nos vemos nos Os siguientes falangullos de Valga. Chao. Adiós.